Preto de 400 persoas non se quixeron perder o Día da Bici en Ribeira. Ciclistas de todas as idades percorreron os 8 km polo centro urbano nunha xornada que finalizou cun sorteo de agasallos. A Praza de España foi onte domingo o punto de encontro dos preto de 400 amantes da bicicleta que se sumaron a un novo Día da Bici en Ribeira. O sol acompañou nesta actividade que no seu traxecto tiña a saída e a chegada na céntrica Praza de España. Un recorrido, unha marcha de uns 8 km por aquí, por a zona do casco urbano de Ribeira, paseo do Malecón, hasta as Carolinas, apto para todo tipo de participantes que queiran disfrutar dun día de bici, tantos máis pequeniños como, bueno, temos por aí xente de peñas ciclistas daqui de Ribeira do Barbanza. E nada, pois esperamos que todo discurra satisfactoriamente. Polo que xente de todas as idades non dubidou en subirse á bicicleta para participar nesta cita. Unha das ventaxas que temos en este tipo de actividades, que vemos moitas nais, moitos pais cos rapaces, iso é unha festa da bici, non ten nada de competitivo, o recorrido é moi planiño, é unha maravilla ver tanta rapazada cas bicis, non? E remarcou a importancia de contar con este tipo de actividades para recordar que a bici tamén é un transporte alternativo ao coche. Sen embargo, é cada vez máis raro ver a mocidade andando en bicicleta. Tempos no que o coche ou automóvil é un pouco o dono das estradas, entonces os pais ás veces somos un pouco reticentes a que os críos vayan por as rúas. Cambiou moito de outros tempos nos que os coches pois prácticamente permitían que a rapazada anduveran por aí cas bicicletas dun lado para outro. Hoxe, pois, hai demasiado tránsito e, bueno, os pais tamén somos un pouco protectores demais ás veces, e entonces un día como hoxe, onde as rúas quedan pechadas durante un certo tempo por os membros da Policía Local e de Protección Civil, ao que hai que agradecerlle a súa colaboración. E cando permiten que os fillos desfruten das rúas de Ribeira pedaleando con total tranquilidade. Nesta cita participou o Concelleiro de Deportes local, Xavier Vidal, xornada que afirma está pensada sobre todo para os nenos e as nenas. A xente máis moza do Concello pois poda disfrutar dun día en familia ca bicicleta, familiarizar aos nenos e nenas pois co medio de transporte pois sostible, ecolóxico, pois tamén para que coida a saúde, onde fase tamén exercicio físico, e bueno, pois enfocado aos nenos, tamén logo igualmente pois que disfruten do percorrido por Ribeira cas familias, non? Que pasen un día pois bonito en familia e facer unha festa pois do Día da Bici para os máis pequenos aquí no Concello. E para os máis pequenos da casa houbo unha alternativa lúdica tamén na Praza de España. Para os máis novos que non poden igual facer o percorrido, tamén temos aquí uns hinchables que poden quedar aquí tamén para despois chegar así de volta do percorrido, pois participar tamén no sorteo que temos de material e de bicicletas. A verdade é que estamos moi contentos porque houve moitísimas inscripcións xa ao longo de cando se abriron na página web do Concello, e depois tamén, aquí tamén no día de hoxe, pois alrededor das 400 persoas, así que moi contentos pola participación tamén. O percorrido previsto inicialmente tivo que modificarse lixeiramente polas obras da contorno do centenario, pero a xornada transcorreu sen incidencias e tamén con sorteo de agasallos.